Moi boas tardes. Vamos a dar comenzo a esta sesión extraordinaria do Pleno deste 2 de xullo de 2019 para tratar os seguintes orden do día. No primeiro punto, aprobación da acta da sesión anterior. Este é o primer pleno xa que temos de mandato, é o pleno que se chama de organización, polo tanto damos comenzo a este mandato, aínda que realmente, bueno, o pleno de investidura foi o que inicia este mandato, pero hoxe co de organización iniciamos este período 2019-2023. Temos ese borrador da acta da sesión de investidura, polo tanto, non sei se ten algo que comentar, se non procedemos á súa votación. Non hai comentarios, ben, pois entonces procedemos á súa votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Moitas gracias. Punto número 2, dou conta dos decretos da alcaldía, en especial sobre a designación de concelleiros e concelleiras, delegados e delegadas das diferentes áreas, creo que ten todos información e copia, as tenencias de alcaldía, as composicións e atribucións da Xunta de Goberno local, como dicía, hoxe é o pleno de organización e estas son as cuestións que temos que tratar, aínda que estes puntos non se votan, do mesmo xeito que damos conta da constitución dos grupos políticos, que, se non me equivoco, son 4, Grupo Municipal Socialista, Grupo Municipal do Partido Popular, Grupo Municipal de Esquerda Unida e Grupo Municipal do BNG. E entramos xa na parte resolutiva, polo tanto, o primer punto que vamos a tratar e votar é a periodicidade da sesión de pleno, para o cual vou ceder a palabra ao señor secretario, que, se non me equivoco, Dase conta da proposta da alcaldía sobre o expediente 1008-2019 respecto da periodicidade das sesións do pleno. Unha vez constituídas a Corporación Municipal o día 15 de 2019 de xuño, nomeados os membros da Xunta de Goberno Local, tenientes de alcalde, efectuadas as oportunas delegacións conforme disposto no artigo 38 do ROF, letra A, propónse ao Pleno da Corporación pola Alcaldía. Primeiro, o réxime das sesións ordinarias do Pleno do Concello Grove será o seguinte. O Pleno terá sesión ordinaria unha vez ao mes, preferentemente o último lunes de cada mes, ás 20 horas, agás en agosto e decembro. Non obstante, esas circunstancias o aconsellasen, en casos excepcionais, a xuicio do alcalde poderá este convocar a sesión con carácter sinalado, é dicir, ordinario, a hora que estima adecuada, respetando sempre a periodicidade mínima antes contemplada e as normas legais sobre forma e plazo da convocatoria. Se o pleno que vai ter lugar o último lunes de cada mes coincide en día festivo, este pasaría a realizarse 2 días hábiles despois. Se aínda así tamén coincide en día festivo, tería lugar no día hábil anterior a este. Moitas gracias. Pois, como ben acaban de escoitar, é a proposta que sempre facemos en cada mandato, un pleno mensual, a excepción dos meses de agosto e decembro, que habitualmente, a non ser que hai algún extraordinario, non se convocan, como sempre, o último lunes de cada mes e o horario das 8 da tarde. Como sempre, pode haber circunstancias que obliguen a modificar algún pleno ou algunha convocatoria, pero en xeral van a ser exactamente igual que as que viñamos facendo nos últimos mandatos. Ben, é certo que cabe recordar que o Grove, ser menos dunha poboación de menos de 20.000 habitantes, podería facer plenos bimensuales. Pero, bueno, no Grove temos esta cultura e, polo tanto, non a vamos a cambiar. Así, pois, non sei se tenen algún comentario que facer e se non procedemos á súa votación. Pois, moi ben, votos a favor da proposta de periodicidade de sesións do pleno, votos a favor, apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 2, creación e composición das comisións informativas. E cedo a palabra ao secretario. Vamos a ver. O artigo 38 do ROF require a determinación do número de nominación, atribucións e composición das comisións informativas permanentes que, no seu caso, xan de constituirse na Corporación Municipal resultante das eleccións locais celebradas. Considerado previsto nos artigos 20C da Lei 7 de 1975, artigos 29, 38, 124 e 125 e 134 do ROF, tendo en conta o procedimento de constitución das comisións informativas previsto no artigo 125 do citado regulamento, pola alcaldía propónse ao Pleno da Corporación. Primeiro, a creación das comisións informativas permanentes denominadas Comisión Informativa Xeral e Comisión Informativa de Economía e Facenda,
actuando a Comisión Especial de Contas como Comisión Informativa Permanente de Economía e Facenda, de acordo co artigo 127.3 do ROF. A composición das comisións, atendendo a proporcionalidade dos grupos políticos existentes, será a seguinte: Presidente será o alcalde, que poderá delegar a presidencia efectiva en calquera membro da corporación a proposta da propia comisión tras a correspondente elección efectuada no seu seo. Vogais serán 3 membros polo grupo do Partido Socialista de Galicia PSOE, un membro polo grupo do Partido Popular, un membro polo grupo de Esquerda Unida e un membro polo grupo do Bloque Nacionalista Galego. A adscripción concreta a cada comisión dos membros da corporación que deban formar parte desta representación de cada grupo realizarase mediante escrito do voceiro dirixido ao alcalde. Terceiro, dar traslado do presente acordo aos grupos políticos a efectos da súa designación mediante escrito do voceiro dos membros do grupo que formarán parte das comisións do que se dará conta no seguinte pleno ordinario ou extraordinario que se realice. Moitas gracias, pois como sempre, Comisión Informativa e Comisión de Contas, como as comisións previas a cada pleno, as de Contas, por suposto, cando sexan preceptivas, non sempre é así, e a proposta da composición de cada unha das comisións está feito en base á proporcionalidade dos resultados de cada grupo. Esta é a proposta técnica que nos trasladan desde a Secretaría e que hoxe traemos aquí ao pleno para, en caso, refrendar. Por lo tanto, se ten algunha intervención neste punto, se non procedemos á súa votación. Moi ben, pois entonces votamos punto número 2, creación e composición das comisións informativas. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 3, retribución por desempeño de cargos municipais en réximen de dedicación exclusiva e parcial. Señor secretario. Unha vez constituída a nova corporación municipal, nusas facultades previstas no artigo 13.4 do ROF, artigo 75 seguintes da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, remito o meu disposto no citado artigo, vistos os decretos da Alcaldía 2019-550 e 552 de data 18/6/2019 polos que se designan concelleiros delegados e se determina a composición, delegación de competencias e réxime de funcionamento da Xunta de Goberno local. Dada a actual composición da Xunta de Goberno e as competencias establecidas para os seus membros, as dedicacións imprescindibles para atender os traballos das respectivas delegacións e os obxectivos que se pretenden alcanzar tendo en conta os límites establecidos nos artigos 75 bis e 75 ter da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, tendo en conta a modificación da Lei 27/2013 de 27 de decembro e artigo 18 do Real Decreto Lei 24/2018 de 21 de decembro. Esta Alcaldía propón ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, establecer o seguinte réxime de dedicación exclusiva para os seguintes cargos municipais. Alcaldía con retribución anual bruta de 49.000 euros en 14 pagas, Concellería Delegada de Obras, Servicios, Infraestructuras, Mobilidade, Accesibilidade e Medio Ambiente, 33.000 euros en 14 pagas, con retribución bruta anual, todo isto. Segundo, establecer o seguinte réxime de dedicación parcial para os seguintes cargos municipais. Concellería Delegada de Xestión de Residuos, Limpeza e Mantemento, Espacios Públicos e Mercados, unha dedicación parcial do 50% con unha dedicación mínima semanal de 18,75 horas, retribución anual bruta de 19.000 euros en 14 pagas e dedicacións parciais por un 25%, unha dedicación mínima de 9,4 horas semanais e retribución anual bruta de 10.000 euros en 14 pagas para as concellerías delegadas de Deporte, Seguridade, Policía Local e Emerxencias, Concellería de Educación, Concellería Delegada de Asuntos Sociais e Igualdade, Concellería Delegada de Xuventude, Fomento de Emprego, Promoción Económica e Comercio e Concellería Delegada de Sanidade Persoal. Os anteriores reximes retributivos axustaranse ao disposto ao artigo 75 da Lei Reguladora das Bases de Réxime Local, o cal me remito para non extendernos, solicitar como en cuarta parte a Tesorería Xeral da Seguridade Social as altas de todos os membros da corporación que desempeñan os seus cargos en réxime de educación exclusiva e parcial, asumindo o Concello das obrigas que as normas do réxime da Seguridade Social lle impón ás empresas en relación cos traballadores ao seu servizo. Quinto, as retribucións asignadas polos conceptos de dedicación exclusiva serán percibidas a partir da data efectiva da prestación destes cargos, considerando a tales efectos que estiveran aceptados os nomeamentos e desenvolvéndose sin incompatibilidade. Cumpridas estas condicións, este acordo terá efectos retroactivos a tal data consoante o artigo 39.3 da Lei 39/2015 de 1 de outubro. Sexto, publicar o acordo no Boletín Oficial da Provincia, tabuleiro de anuncios.
portal de transparencia, cumprindo cos obrigados de publicidade da Lei 19/2013. Sétimo, no caso de algún dos membros da corporación con dereito a percibir retribucións en réxime de dedicación parcial prestase a servizos no sector público, comunicar o presente acordo á administración a que prestou servicios aos efectos do disposto no artigo 5, apartado segundo da Lei 53 de 84 de incompatibilidades do personal de servicios das administracións públicas. Moitas gracias. Ben, pois como acaban de escoitar por parte do secretario e coa copia que teñen cada un de vostedes, estas son as propostas de retribución por desempeño dos cargos municipais e dedicación exclusiva parcial. Non sei por qué, me dá que aquí sí que vai haber intervencións, polo tanto, solicito pidan a palabra. Señor Otero. Boas tardes a todos. Dende Esquerda Unida xa anunciamos o noso voto en contra a este punto. É unha cuestión que nos parece chocante. A primeira medida que toma este goberno é subirse os salarios. E, curiosamente, estuvamos revisando o seu programa electoral, en ningún punto do programa sinalaba que iba a efectuar esta medida. Unha medida que consideramos abusiva, 10.000 euros anuais por un cuarto de xornada, que lle dera a moitos veciños por media xornada ese salario, algún incluso traballador do propio Concello que estará a media xornada que non chega a ese salario, considerámoslo bastante abusivo. Xa non digo o da media xornada nin o da xornada completa nos cargos que se fan para os concelleiros. É curioso tamén que na comarca, nos concellos onde o PSOE, onde o PP aplica esta medida, que foron cando menos dous, Sanxenxo e Vilanova, o PSOE mostrouse en contra e moi crítico con esta situación, pero fan o mesmo nos concellos onde goberna o PSOE, Vilagarcía e o Grove, tendo críticas do PP, o sea, os dous están na mesma situación e sempre fan a mesma tipo de críticas cando están na oposición e cando chegan ao goberno aplican as outras medidas. Tamén é chocante que o señor Cacabelos no 2011, no mandato 2011-2015, criticou esta mesma medida que fixo o señor Miguel Pérez cando puxo un salario de 600 euros a cada un dos seus concelleiros e malas as dedicacións exclusivas que había. En aquel momento criticaba e dicía que era o goberno máis caro do Grove. Pode vostede agora presumir de ter de conseguir un triplete. É o alcalde que repite por primeira vez 3 veces neste concello, que repite como alcalde 3 veces, é o que conseguiu a primeira maioría absoluta, é o goberno máis caro da historia do noso concello. Xa pode presumir deses 3 logros, sobre todo do último, porque pasou aquel goberno de 2011 tiña un gasto de goberno de 140.500 euros e agora pasamos a 151.000 fora Seguridade Social. Por ese motivo non vamos a apoiar esta medida. Nada máis por agora. Moitas gracias, señora Castro. Boas tardes a todos. Na liña no que dice o representante de Esquerda Unida, o Partido Popular quere deixar constatado que se non se subeu o sueldo antes foi porque non puido e agora que pode, que ten a maioría absoluta, pois lóxicamente ponse o sueldo que quere, non? Arrancamos o mandato por unha parte, diríamos, con falta total de coherencia coas súas manifestacións públicas con respecto ao que veu facendo con respecto a cando outros partidos facían alusión a modificacións nas retribucións económicas, non? É algo que lóxicamente nos sorprende porque de verdade que neste caso, como vostede normalmente propón, hai que decir unha cousa, que a súa cara de namorar non é como a de casar, non? Está claro que o demostra con creces con esta medida, que é a primeira medida coa que vostede arranca o seu mandato. Con respecto
ao comentario que fai o portavoz de Esquerda Unida, con que o PP fai críticas cando está na oposición, bueno, decirlles que o PP, según a información que nos temos, se abstivo na última, precisamente aludindo a esa coherencia que tiñamos presente, non? Se abstivo no último mandato cando se propuxo esta modificación de soldos. Efectivamente, pasamos de duplicar a medida o que o presupuesto de órganos de goberno, o duplican con esa maioría absoluta, e polo tanto pois non temos outra cousa máis que decir que predique co exemplo e sexa vostede máis coherente, porque o que non é normal é que non teña palabra como que hemos esperado un alcalde, que falar en consecuencia e obrar en consecuencia en función do que cada un di, non? Pronto non teño nada máis que decir. Moitas gracias. Unha intervención máis, señor Outeiro, que é o 19, non? Sí. Ben, boas tardes. Desde o BNG tamén mostrar a nosa máis enérxica repulsa a esta solicitude por parte do Goberno. A verdade é que, efectivamente, como se remarcou aquí, en ningún momento, nin no seu programa electoral, nin nos seus mítins de campaña, nin nos debates, nunca se dixo que unha das primeiras medidas que se iban a tomar era aumentar as remuneracións do Goberno, e está claro que pasamos, na época de Cacabelos, pasamos do despotismo ao absolutismo, e parece ser que o absolutismo vai sair caro. As maiores absolutas saen caras, e unha forma de mostrar que saen caras xa é esta primeira medida donde os veciños do Grove vamos a ter que pagar máis por ter un goberno en maioría absoluta. Desde logo, non nos parece un bo inicio para estes 4 anos. Debería ser máis ben, pois, ao contrario, pois facer equipararse os salarios medios que teñen os veciños deste concello e facer unha baixada sustancial do salario, sempre dentro dun salarios dignos e ben remunerados, que hai marxe suficiente, e, polo tanto, non estamos de acordo con esta subida, con este reparto. Os concelleiros xa no anterior mandato, pois, no fondo, cobraban todos, porque estiñan repartidos as comisións e as xuntas de goberno e as dedicacións de forma que cobraban todos, e agora, pois, o PSOE xa está máis desbocado e xa directamente, pois, vai a poñer remuneracións simplemente por ocupar un sillón. Nos parece que é unha mala forma de comezar un mandato poñéndose salarios que non corresponden co que está na orde do día dos nosos veciños e veciñas. Nada máis. Moitas gracias. Bueno, a verdade que non me sorprende. Esperaba estes comentarios, porque creo que a mismo debate e a mesma discusión no primeiro pleno organizativo de todos os mandatos. Pero sí é necesario precisar algunhas das cuestións que se acaban de expoñer agora aquí por cada un dos voceiros intervintes. En primer lugar, ten que ser arrancado un mandato, porque este é o pleno organizativo e é onde se acordan estas dedicacións, por tanto non pode ser en outro pleno. É este pleno que para iso está, e unha das dous puntos obrigatorios para elo así o recollen. Falaba antes o secretario que cumple os límites establecidos pola lei. Está aquí a señora interventora e o señor secretario, que me poderán corrixir porque non teño moi ben os datos, pero creo que para unha poboación como Grove de menos de 20.000 habitantes, entre 10.000 e 20.000 habitantes, o salario máximo que se podría establecer un alcalde creo que anda polos 52.000 euros brutos, 53. O alcalde está en un salario de 49.000. Polo tanto, cumplimos a lei e aínda estamos por debaixo. A propia lei marca que podríamos ter 5 dedicacións exclusivas a tempo total. 5. Temos 2. Acaba de explicar o señor secretario que, ademais, esas dedicacións parciales, independentemente das totales, que é o 100% do tempo, a 50% do tempo ten que dedicarlle 18 horas semanales. O compañero que vai a ostentar esta dedicación, 18 horas fainas en un día e medio.
En un día e medio de traballo fai 18 horas, e aquí falase de 18 horas semanales. E nada teño que dicir do resto dos meus compañeros, que se lle dipón 9,5 horas semanales, e lles podo garantizar que moitos deles xa teñen superado, vamos, podían estar todo o resto do mes na casa, que cumplirían con estes criterios. Son uns criterios de proporcionalidade e dedicación que así se recollen porque hai que establecer, porque non lo marca a lei. En calquer caso, teño que decir que teño que corrixir o voceiro de Esquerda Unida. Nos no ano 2011 me lembro perfectamente en aquel pleno donde o goberno tripartito presidido por Miguel Ángel Pérez propoñían que todos cobraban e nós o único que criticamos foi unha dedicación. A dedicación que levaba a señora Filgueira. E máis, en aquel pleno dixémoslle que lle votaríamos a favor de todas as dedicacións se esa dedicación cambiaba a da señora Filgueira por outra dedicación, porque sabíamos que había outras áreas que iban a traballar moito máis. E se non me lembro mal, creo que nos abstivemos. En calquer caso, creo que calquera de vostedes, é certo que non poñemos no programa electoral e non sale nun debate porque non parece que non había interés, pero nós creo que sempre fomos de cara e sempre dixemos que toda persona que se dedica á vida política ten que percibir unha remuneración. Soamente pola cantidade de horas que lle dedican a isto hai que ter unha remuneración. E desde logo pensamos que son remuneracións que están dentro do que o Concello do Grove e o orzamento presupuestario do Concello do Grove permite e asume. Permítame que lles dé un dato. Non falo do coste do goberno, falo de todo o coste da corporación, dietas por asistencias a plenos, comisións e xuntas de goberno incluídas, gastos de locomoción, gastos de actividades de goberno, é dicir, toda a área de goberno, se van ao orzamento, toda a área de goberno que se recolle significa o 2,1% do orzamento total do Concello do Grove, o 2,1% do orzamento total. En ese sentido, decir que o coste a maiores dentro dun orzamento de 10 millóns, casi 600.000 euros que ten o Concello do Grove, o coste a maiores da partida deste goberno non chega aos 30.000 euros, os coste a maiores respecto ao anterior mandato. Polo tanto, creo que estamos falando de unhas cantidades totalmente moderadas e perfectamente asumibles por parte do Concello do Grove. Non se trata ni moito menos de ser absolutistas. No, o que se trata é que os veciños o 26 de maio tomaron unha decisión que era que o Partido Socialista obtuvera por primeira vez na historia un partido político maioría absoluta. E, lóxicamente, pois vamos a exercer esa maioría absoluta, pero, desde logo, vamos a exercerla dentro da democracia e con a capacidade total e absoluta de poder dialogar, de falar con todos. E, en calquer caso, sinceramente, eu lles convido a todos vostedes que fan unha reflexión. Todos os que están sentados aí, imagínome que se presentaron a unhas eleccións municipales dentro do seu partido político para ostentar o goberno e para ostentar a alcaldía. E imagino que iso é a aspiración que teremos todos dentro de 4 anos, os que nos presentemos. E se algún, e o que este aquí, quere sacar adiante un goberno, ten que ter moi claro que polo traballo feito e pola dedicación que lle vai a facer durante eses 4 anos ten que percibir unha remuneración. Non son exageradas, estamos falando de un orzamento de 10.600.000 euros, estamos falando de un Concello do Grove que ten máis de 100 empleados e, sobre todo, estamos atendendo unha poboación de 11.000 habitantes. En definitiva, quen aquí vai a ter que decidir se isto é correcto ou non é correcto, sinceramente, creo que é a cidadanía. E dentro de 4 anos nos xulgarán, nos votarán e decidirán se mereceu a pena estas dedicacións en base ao conseguido por este goberno. Estamos a falar que nos próximos 4 anos estaremos xestionando, se non obtuveramos máis subvencións ou máis proxectos ou un plan concellos, estaríamos xestionando en 4 anos máis de 40 millóns de euros. Eu creo que iso merece unha responsabilidade e, polo tanto, iso merece tamén unha dedicación e, por suposto, unha remuneración. Falaba o señor Outeiro, equipárase os salarios medios dos veciños e das veciñas. Home, pois mire, eu sempre lle digo unha cousa, eu quero equipararme e igualarme, pero o que pido é que nos equiparemos todos por arriba. A min esta política, e digo yo sinceramente, que fai anos se están axudicando algúns políticos, sobre todo a nivel estatal, pois eu non acabo de entender.
Eu quero, estou en política para que todos os traballadores seamos quen de cobrar máis, de ter mellor calidade de vida. Por iso defendo o incremento do salario mínimo interprofesional, cousa que outras forzas non fan. Defendo por qué? Porque creo que iso é maior calidade de vida para todos os ciudadanos. Por lo tanto, non nos igualemos pola baixo. Vamos a intentar equipararnos e igualarnos por arriba. Eu quero dicirlle que no meu caso personal podo estar cobrando con este salario 2.400, 2.500 euros netos en 14 pagas. Lle podo dicir que hai cargos de responsabilidade en empresas do Grove que cobran moito máis ao mes. Moito máis ao mes. Se nos vamos a equiparar, hai cadros directivos dentro do Concello de Grove, dentro da comarca do Salnés, e xa non lle digo na provincia de Pontevedra, que cobran moito máis do doble do que podo estar cobrando eu. E falo exemplo de calqueira dos meus compañeros e compañeiras, porque ás veces estas críticas fáciles, permítame o adxetivo, creo que moita da xente que o critica cando ten aquí estas responsabilidades e ve as horas que hai que dedicarlle o traballo que hai que dedicarlle, moitos deles ou delas se darían conta de que creo que é un salario correcto e digno. En calquer caso, isto é a política e a política sempre a teñen que decidir os ciudadanos. Por lo tanto, nós nos someteremos dentro de 4 anos ao xulgado dos ciudadanos. Este mesmo debate o tuvemos hai 4 anos e algo reiterativo. Eu aproveitaría a ocasión para que todos os políticos aquí presentes os 17 reflexionáramos esta situación e a verdad que dixéramos de unha vez por todas si un goberno no Concello de Grove ten que ter uns salarios axeitados para o traballo que vai a facer e que iso non fora un debate ni unha discusión política. Eu lles convido a todo ele. En todo caso, estamos moi convencidos e lle podo garantizar que temos todos a moral e a capacidade e desde logo eu falo por min, pero sei que falo en nome de todos os meus compañeros e compañeras que temos a cabeza moi alta e non nos quita o sono o salario que vamos a cobrar. O que nos quita o sono realmente é intentar buscar solucións aos problemas que os veciños e as veciñas nos están reclamando. Así pois, entendo as críticas porque xa é algo típico, tópico, tamén se me permiten a expresión en cada un dos concellos en este pleno organizativo, pero vamos a ter unha amplitud de mira e vamos a mirar máis a longo prazo, vamos a ver o que é a actividade política e eu creo que sinceramente todos deberíamos apoiar estas propostas porque ao fin e ao cabo digo que calquer momento, calquera de vostedes ou polo menos esa súa aspiración van a estar ou poden estar en esta situación. E digo, non é sangrante para o orzamento, porque non se pode analizar individualmente o que se vai a cobrar, hai que analizarlo no conxunto do orzamento do Concello do Grove. Dentro do conxunto do orzamento do Grove, un 2%, non o que costa o goberno, o que costa todo o pleno, toda a corporación e todas as actividades vinculadas a esa partida órganos de goberno. Por lo tanto, creo que é totalmente asumible por este Concello. Si queren intervir máis, abrimos un novo turno de intervencións. Pídolle moita brevedade, por favor, en esa intervención e procedemos xa á súa votación. Señor Otero. Vos outra vez. Nos mantemos o noso voto en contra e seguimos dicindo que o que tiñan, o sea, non nos opoñemos a que haiga salarios, lógicamente, pero que sean máis acordes á realidade dos nosos veciños. Hai directivos que cobran máis, pero a maioría dos veciños están moi por debaixo dos salarios que van a cobrar os concelleiros deste goberno. Xa lle digo que votaron en contra no 2011 e máis criticaron máis que o salario da señora Figueira. Revise a acta, eu acabo de facelo. Non vamos a estendernos máis, só dicirlle eso, que os salarios teñen que ser acordes á realidade dos veciños. E así pretendían subir os salarios, deberían haberlo informado os veciños antes. Agora é máis fácil dicir, dentro de 4 anos xa valorarán. Tiñan que haberlo anunciado antes, nada máis. Ben, gracias, señora Castro. Señor Cacabelos, dice vostede que non criticou en ningún momento a subida salarial ou os recortes, que solamente había criticado o da asignación da señora Filgueira. Hombre, José Cacabelos denuncia que el tripartito solo se recorta el sueldo en 10.000 euros e que además lle tiña que poñer un cero máis, según vostede. Bueno, si eso non é criticar no seu momento no ano 2012, se non me lembro, facer
críticas ao que a proposta que había feito no seu momento o noso antecesor, pois, bueno, non estamos moi de acordo, non? En todo caso, o Partido Popular, quero que quede claro, en ningún momento se pon en contra de que os concelleiros teñan o seu salario, o alcalde teña o seu salario, lóxicamente. De feito, lembrolle que foi o Partido Popular o que no seu momento fixo unha proposta como a que están facendo vostedes dese reparto equitativo entre os distintos concelleiros, e lembrolle tamén que vostedes puxeron o grito no ceo dicindo que eso era unha medida aberrante e que, lóxicamente, estaban en total desacordo, e non hai máis que tirar de hemeroteca, non? Dice que cumplimos a lei, solo faltaría que non cumplan a lei, porque, bueno, sí, que están dentro do marxen, lóxicamente, pero volvo a repetir, vostede fala de 2% sobre o presuposto total, e eu lle dou outras cifras, estou lle dando un 50% de incremento con respecto ao que vostedes viñan facendo xa. Sí, señor Cacabelos, ademais, 91.000 euros frente a 183.000 euros que nos dan os cálculos despois de haber feito isto. As cifras están aí e repasamos o presupuesto cando queira. E neste caso, de verdade, insisto, coherencia, señor Cacabelos, coherencia, que creo que é unha das virtudes das que debería presumir un alcalde, e lamentablemente vostede, señor Cacabelos, non pode presumir desto porque non lo ven demostrando na súa trayectoria dende o inicio. Primeiro dice unha cousa, despois dice a contraria, segundo onde este sentado. Entonces, moita coherencia, a verdade non nos está demostrando. Moitísimas gracias. Moitas gracias, señor Outeiro. Sí, desde o Mañega vamos a manter o noso voto en contra. Decir que, efectivamente, vostede está comparando con algunhas empresas do Grove. Creo que non pasan nin de 5 ou 6 as empresas que poden estar pagando ese salario no Grove. Ni eso. E, ademais, un concello que tuvo que vir unha inspección de traballo a obligar a este concello a contratar aos traballadores da Festa ao Marisco, que os tiñan como voluntarios con dietas. Por certo, aparte dos salarios, vostedes van a ter dietas, desplazamentos, etc. Entón, que exemplo lle dá aos seus veciños, xa que vostedes abogaban polos voluntarios con dietas, pois ben se podían aplicar o conto, e non, además, desde os grupos da esquerda, non só o BNG, sino outros grupos da esquerda, desde o minuto 1, lle recordamos sempre que a xente que traballaba na Festa ao Marisco eran traballadores, que non eran voluntarios, eran traballadores, e tuvo que vir a inspección de traballo a tirarlle das orellas e a facelo entrar pola tira. Pois, en este caso, pois podías aplicar tamén o conto, non? De que a política se ven voluntariamente, non vai ningunha autoridade polas portas das casas a buscar a xente para que se presente a unhas eleccións, e, polo tanto, falar de estas remuneracións nun concello como Grove, pois nos parece un pouco excesivo, cando, como xa se dixo aquí por activa e por pasiva, vostedes sempre votaron en contra de cando outros que gobernaban se poñían as remuneracións. Entón, den exemplo e non aproben isto que nos traen aquí hoxe. Nada máis. Pois non, sí que vamos a aprobar. E máis, dígolle, compare outros concellos da comarca do Salnés e en termos relativos seguimos sendo un goberno acorde, medio, non vou dicir barato, porque igual podo ferir algunha sensibilidade, pero estamos na media e media. Hai outros concellos daqui ao lado coa mesma poboación que o Concello de Grove e o mesmo orzamento, donde o alcalde se acaba de aprobar 53.000 euros e pasa a ser o alcalde que máis cobra do Salnés. Alá cada quen. Segundo, señora Castro, creo que sou unha persona bastante coherente. Intento ser coherente desde o ano 2007 que me metín en política, acompañado co meu equipo político. Cando nós chegamos no ano 2007, o Partido Socialista tiñamos 3 concelleiros, hoxe temos 10. Eu creo que a xente valora a coherencia e creo que é un exemplo de coherencia de política o que estamos facendo. Acorde cos traballadores dos traballadores, os salarios dos traballadores do Grove. Pero, señoras e señores, aquí tamén hai que facer unha comparativa sobre o que é o Concello do Grove. E lle quero dar datos. Miren, o alcalde non vai a ser ni moito menos o traballador que máis cobre da plantilla do Concello do Grove. Hai varios traballadores ben pagados que van a cobrar máis que o alcalde do Grove.
hai outros traballadores que cobran moito máis que a concelleira de Obras e Servicios, de Medio Ambiente, persoas que están a seu cargo que cobran máis que a propia concelleira. Si eso lles parece normal, non suele ser así. Normalmente nas empresas, os xefes, os responsables de departamento suelen cobrar máis que as persoas que teñen ao seu cargo. O mismo pasa co concelleiro que vai a levar unha dedicación parcial, e non lle digo o resto dos compañeros. Estamos totalmente convencidos de que, primeiro, son salarios acordes, xustos e axeitados. E, sobre todo, estamos convencidos de que a xente vai a entender, porque, miren, fai 4 anos de fixemos esta mesma proposta, o fixemos na Casa da Cultura, e me acordarei sempre do comentario de un veciño que se levantou, pideu o micrófono e dixo: eu non vou valorar os salarios do goberno, non vou dicir se me parecen altos ou baixos, farei un análisis dentro de 4 anos, se fixeron cousas van a salir baratos, e se non fan nada van a salir moi caros. Pois iso é coa idea que nos traballamos. É unha precisión. Non é certo que nos subamos un 50% o salario, hai que facer o cálculo en global. Os compañeiros que anteriormente cobraban por asistencia a dietas a organismos deixan de cobrar esas dietas e pasan a formar parte do salario. Polo tanto, se é certo que subimos a 151.000 euros máis Seguridade Social, non é menos certo que a partida de asistencia a dietas por asistencia a órganos se reduce sensiblemente, de 60.000 pasa a 27.000. Polo tanto, por iso lles decía antes, hai que facer un análisis conxunto, e a subida non é nin o 50% nin por asomo. En calquer caso, as posturas están claras, polo tanto, procedemos á súa votación. Procedemos a votar o punto número 3, retribución por desempeño de cargos municipais en réxime de dedicación exclusiva e parcial. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado por maioría. Pasamos, polo tanto, ao punto número 4, retribucións por asistencias a órganos colexiados. Señor secretario. Dase conta da proposta relativa ao expediente 1008-2019 de asistencia por concorrencia efectiva aos órganos colexiados da Corporación, unha vez constituída a Corporación Municipal, o 15 de xunio de 2019, no uso das facultades que lle confira a Alcaldía o artigo 13, apartado 6 do ROF, así como no artigo 75 da Lei 7 de 1965 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local, formulo o pleno da Corporación a seguinte proposta. Vamos a ver. Remito os artigos aquí citados, a parte dispositiva é a seguinte. Primeiro, aprobar as cantidades que a continuación se sinalan por asistencias a órganos colexiados. Por asistencia ao pleno, 150 euros por sesión. Por cada asistencia a Xunta de Goberno, 120 euros por sesión. Por cada asistencia a Comisión Informativa, 75 euros por sesión. Segundo, ordenar a publicación do presente acordo no Boletín Oficial da Provincia, da Boleia de Anuncios do Concello, por tal de transparencia os efectos do artigo 75.5 da Lei 7, 85 de 2 de abril. Moitas gracias por retribucións por asistencia a órganos colexiados, xuntas de goberno local, que a maioría dos membros do goberno non van a cobrar, menos un compañeiro, o resto, xa que temos esa dedicación, non se cobra, e despois comisións informativas de contas e pleno, que aí cobrarán todos os compañeros e compañeras que asistan, agás os membros do goberno que teñan dedicación. Señor Outero. Esquerda Unida vai manter o seu voto en contra, igual que hai 4 anos, cando nos parecía excesiva esa subida. Moitas gracias. Algún comentario máis? No. Sí, señor Castro. No, si pode aclarar, é que non lle entendín ben. Os tres que dice que non cobran pola Xunta de Goberno, pero si pode aclarar, sí. Concretamente, do grupo de goberno hai un compañeiro que vai seguir cobrando por asistencia a órganos de goberno, que é Juan Otero. El vai a cobrar por Xunta de Goberno, por Comisión Informativa de Contas e Pleno, igual que hasta ese momento. E despois hai unha compañeira que ademais agora vai a ter outros cargos na Diputación de Pontevedra, que solamente que é Noemí Uteda, que vai a cobrar a asistencia a plenos. Polo tanto, Juan Otero, dietas a todos os órganos que asista, Noemí Uteda a plenos, e os demais as dedicacións que acabamos de aprobar anteriormente. E despois, claro, os representantes nas comisións informativas e de contas que cada grupo político nome. Me pareceu entender que había dito 3. No.
Aí está. Ben, por feita a aclaración do voceiro de Esquerda Unida, procedemos á votación do punto número 4, retribucións por asistencia a órganos colexiados. Votos a favor? Abstencións? En contra? Queda aprobado por maioría. Pasamos entonces ao punto número 5, asignacións a grupos políticos. Señor secretario. Dase conta da proposta de alcaldía relativo ao expediente 1008-2019 sobre asignacións aos grupos políticos. O artigo 73 da Lei 7 de 1975 de réxime local establece que o Pleno da Corporación con cargos orzamentos anuais poderá asignarlle a cada grupo político unha dotación económica que deberá contar cun componente fixo para cada un e outro variable en función do número dos membros. Ditas asignacións non poderán destinarse ao pago de remuneracións de persoal de calquera tipo o servizo á corporación ou adquisición de bens que poidan constituir activos fixos de carácter patrimonial. Os grupos políticos deberán levar unha contabilidade específica que poñerán a disposición do Pleno da Corporación sempre que este o pida. Dada conta anterior, a alcaldía proponlle ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar as cantidades que a continuación se sinalan para cada grupo político da Corporación. Un importe fixo de 1.202 euros ao ano e un importe variable por membro de 150,25 euros ano. Os grupos políticos terán as seguintes obrigas: obter un número de identificación fiscal propio diferenciado do grupo do partido político que se atope vinculado, ou ter un número de conta corrente, a súa titularidade, levar unha contabilidade específica dos seus gastos e ingresos, conservar xustificantes e gastos de ingresos que apoien os asentos contables, estar ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. O outorgamento da presente subvención queda condicionada a presentación polo beneficiario certificado estar ao corrente no cumprimento das obrigas tributarias, facenda municipal, autonómica, estatal tributaria, Seguridade Social e declaración de responsable de non estar en curso ningún procedimento irranteiro. Se con cargos de benditos fondos os grupos abonan honorarios profesionais ou outros gastos xeitos a retención, estarán obrigados a practicar as correspondentes retencións, así o seu ingreso na Delegación Estatal da Xencia de Administración Tributaria. A xustificación deberá facerse mediante a presentación da conta xustificativa composta por facturas debidamente conformadas e máis documentos acreditativos das listaxes de movimentos bancarios para acreditar o pago das mismas. A xustificación da asignación contemplado no orzamento deberá realizarse antes do 30 de xuño do exercicio seguinte ao que corresponda. As cantidades non xustificadas ou indebidamente xustificadas deberán ser reintegradas ao Concello. Terceiro, publicar o acordo no Boletín Oficial de Pontevedra, tabuleiro de anuncios e portal de transparencia da sede electrónica. Moitas gracias por aquí. En este punto tamén asignación aos grupos políticos, exactamente igual que en todos os mandatos anteriores. É certo que temos falado diferentes voceiros, compañeros, compañeras, sobre a posibilidade de modificar o alza a asignación aos grupos políticos. Eso vamos a intentar, se non en este exercicio ano que ven, no orzamento do exercicio 2020, se pudera ser neste 2019, pero unha cuestión que a día de hoxe queda tal cual está recollida nos plenos anteriores e nos anos anteriores. Non sei se ten algún tipo de intervención neste ámbito. Sí, señor Castro. Sí, bueno, na liña no que dice vostede, efectivamente lle iba a sacar ese tema porque, bueno, é unha cousa que vivimos absolutamente todos os partidos, ou viviron vostedes, ou vivimos nós e os compañeiros, me imagino que tamén, que sabemos que manter unha sede dun partido político, pois, hoxe por hoxe, se facemos o prorrateo do que se está asignando a un grupo político, pois dá 100 euros ao mes, non? Entón, pagar unha sede por 100 euros é tarea harto complicada ou imposible, non? Sabemos que a vida sube e se normalmente pois unha sede anda sobre os 300 euros ou 250, 300 euros o que máis barato se pode atopar. E lóxicamente nós dentro do Partido Popular xa non nos opuxemos dende logo no punto anterior porque, bueno, sempre dixemos que nós non viñamos aquí a vivir da política e neste caso o que sí nos gustaría é que se tomase en consideración ese incremento porque ao fin e ao cabo o único que se pide é un incremento que supón do orzamento total desa partida un 0,04%, non? Ou no seu defecto habilitar un espacio para os
partidos políticos que estamos na oposición, ben sexa no Concello ou donde se vexa, para poder atender as necesidades dos veciños, porque ou tes sede ou a ver onde os recibes, non? Entón queríamos facer constar esa solicitude por parte do noso partido. Moitas gracias. Pois si, eso xa o temos falado máis dunha ocasión e intentaremos atender estas peticións. Señor Outeiro, ten pedido a palabra, non? Sí? Non, xa tiña pedido a palabra no punto anterior, cousa que xa pideu a votación sin que pudera intervir. Pero se recibe a disculpa e se aceita. Por outra parte, en este punto, efectivamente, o tema de remuneración aos grupos políticos, pois nós prácticamente cambiaríamos a remuneración por ter local municipal, como xa que falou antes de que outros concellos pois teñen outros salarios, etcétera, etcétera, pois pedíamos que unha promesa incumplida por parte deste goberno foi eso, de dotar de local para os grupos políticos. De feito, e agora só somos 3, incluso poderíamos casi compartir o mesmo sitio con horarios diferentes e tendo uns armarios independentes para cada partido ou así, ou creo que hai dependencias municipais de sobra, algunhas incluso sin ningún proveito, e sería posible que os 4 grupos que agora conformamos a corporación, pois que os 3 grupos que estamos na oposición pois puderamos ter acceso a unhas instalacións para así non ter que depender de outro tipo de locais e poder atender as problemáticas dos veciños e do funcionamento normal dun grupo municipal pois dese xeito. Entón, lle lanzo aquí esa proposición que desde o BNG pois preferíamos que se nos dotara de instalacións e así poder rebaixar o tema das retribucións aos grupos políticos. Moi ben, pois tomamos nota e a ver se en próximos orzamentos somos quen de poder incorporar estas peticións. Non nos opoñemos a eso, de feito xa o temos falado de máis dunha ocasión e que consideramos que sería unha boa medida, pois lóxicamente todos os partidos políticos facemos unha función social, política, lóxicamente, e para iso tamén temos que ter orzamento. Ben, recollida estas cuestións e que se poderán tratar nos próximos orzamentos, pasamos á votación do punto número 5, asignación a grupos políticos, votos a favor, apróbase por unanimidade. E pasamos ao punto número 6, representantes na Mancomunidade do Salnés. Como ben saben, cada concello pertenecente á Mancomunidade do Salnés ten dereito a 3 representantes na Mancomunidade do Salnés. Un xa é membro de pleno dereito, que son os alcaldes e alcaldesas, e o pleno, neste caso o pleno organizativo, elixe 2. Cedo a palabra aquí ao secretario para que nos informe do sistema de votación, porque é un sistema, digamos, diferente ao habitual. Por lo tanto, señor secretario. De acordo co artigo 4 dos estatutos da Mancomunidade do Salnés, publicados no Diario Oficial de Galicia o 17 de abril de 2015, coa modificación oportuna, o procedimento de elección é o seguinte. A Xunta da Mancomunidade estará formada por 27 membros, que serán 9 alcaldes dos concellos mancomunados ou concelleiros en quen deleguen, ademais de 2 concelleiros nomeados por cada un dos concellos en acordos plenarios, nos cales serán elixidos nunha única votación. Cada concelleiro votará un solo candidato. Poderán ser candidatos todos os concelleiros da corporación respectiva. Respecto a este punto, tanto o Goberno como algún voceiro dos grupos municipais solicito un asesoramento verbal sobre as opostas incidencias no caso de empates, sen prexuicio de que eu entendo que estes informes é máis conveniente que se me soliciten por escrito, non verbalmente no pleno, pois o criterio xeral
en caso de empate, se o previsto no artigo 100, apartado 2º do Regulamento de Organización e Funcionamento das Corporacións Locais, que di que en caso de votaciones con resultado de empate se efectuará una nueva votación y si persistiese el empate decidirá el presidente con el voto de calidad. No obstante, en este supuesto, como es posible que hubiese un empate en cuanto a dos de los miembros de la mancomunidad, el alcalde solo puede decidir respecto del candidato que haya votado a favor. En este sentido, si hubiese empate en cuanto a dos de los miembros a elegir por el Pleno de la Corporación, es el propio Pleno el que debe adoptar el criterio de desempate del segundo miembro. Respecto de este criterio, pues lo conveniente, a juicio de esta Secretaría, sería que se modificasen los estatutos de la mancomunidad a efectos de una regulación que fuese o que aportase mayor seguridad jurídica. En defecto de criterio, pues criterios normalmente utilizados cuando se trata de órganos externos a la corporación municipal, es decir, órganos que no dependen directamente del ayuntamiento, sino que se constituyen otras administraciones públicas, sentencias como la de, el Tribunal Supremo de febrero de 1988, entienden que se debe adoptar un criterio mayoritario respecto al proporcional, que sería el propio de las comisiones informativas u otros órganos que dependan directamente de la corporación. Un criterio sería el previsto en el artículo 196 de la Ley Orgánica del Régimen Electoral General, que es el previsto para la elección del alcalde, en el que, en caso de que no se obtenga la mayoría absoluta para el candidato, será elegido alcalde el que encabece la lista que haya obtenido mayor número de votos. En caso de empate se resolverá por sorteo. Insisto que este es un criterio que me entiende esta Secretaría válido. No obstante, es el Pleno de la Corporación el que debe resolver, antes de proceder a la votación, sobre el criterio que se ha de adoptar en caso de empate. Escoitado a proposta, ditamen, informe verbal do secretario, a cuestión é, temos que, bueno, se presenta, ahora solicitarei a presentación de candidaturas. En caso de empate, haberá un voto de calidade do alcalde conforme ao candidato ou candidata que o alcalde mismamente teña votado, e se persistira no segundo concelleiro ou concelleira a elexir, o segundo candidato ou candidata, ese empate quedaría aquel que pertenza á lista máis votada. Iso é a proposta que trasladamos aquí ao Pleno e que rexirá a votación deste punto número 6. Entonces, en caso de empate, 1 por voto da alcaldía, 2 o que perteneza á candidatura ao grupo político con máis votos. Así pois, en primeiro lugar, o que vou a solicitar é a proposta de candidatos ou candidatas polos diferentes partidos, grupos políticos. Señor Otero. Bueno, polo grupo de Esquerda Unida propoñome como representante para a mancomunidade. José Antonio Otero González. Ben, señora Castro. Dende o Partido Popular me propoño como representante da mancomunidade Beatriz Castro Vidal. Beatriz Castro Vidal. Ben, polo Grupo Municipal Socialista, o Partido Socialista, propoñemos a María Ángeles Domínguez Fernández. Designados candidatos e candidatas, procedemos á votación. ¿Sí? Entonces, en primeiro lugar, pido votos para a candidata do Partido Popular, Beatriz Castro Vidal. Votos a favor? 3 votos. Propoño votos para o candidato de Esquerda Unida, José Antonio Otero González. Votos a favor? 8 votos. E propoño votos a favor de María Ángeles Domínguez Fernández. Votos a favor? 6 votos. Gana José Antonio Otero González. Ben, pois feita a votación para representantes da Mancomunidade de Salnés, se as contas non me falla, José Antonio Otero González 8 votos, María Ángeles Domínguez Fernández 6 votos, polo tanto quedan elexidos como representantes na Mancomunidade por este pleno.
Sendo un pleno extraordinario e non habendo máis puntos que tratar, levantamos a sesión. Moitas gracias e hasta o próximo pleno. Gracias. Boas tardes. Perdonad un momento, ainda que acabou o pleno. O secretario propón e nos entrega unhas fichas onde propón que a partir de agora, se asinades estas fichas, todo tipo de comunicación oficial, convocatoria de comisións, convocatoria de plenos ou calquera outra comunicación se faga a través de correo electrónico e tamén a través da sede electrónica. É non obligatorio, se queredes recibir a... Cando chega a sede, chega automáticamente un correo, non? Sería un doble procedimento, non sei, a notificación oficial a efectos da lei de procedimento administrativo